Benvidos a unha nova edición de Vigo Debate. En esta ocasión temos debate político, a nosa mesa política con deputados e deputadas autonómicas, porque hai varios asuntos de actualidade que queremos comentar con eles e como sempre vamos xustos de tempo e vos presentalo xa. Nos acompaña polo Partido Popular Miguel Fidalgo, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde, Marci. Por parte do BNG, Alexandra Fernández, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. E por parte do PSDG, Elena Espinosa, que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. En primeiro lugar, pois queremos tratar o tema que se está falando tanto estes últimos días, que son esas inversións da Xunta na cidade de Vigo, porque hai pois declaracións dun lado e de outro, de se invirte pouco, se invirte moito, e se hai bloqueo dunha institución a outra para que non se fagan unha serie de inversións. Eu sei que os nosos espectadores a veces senten unha pequena confusión de que está acontecendo e agora pois vayan a ter tempo para escoitar os protagonistas e que falen alto e claro. Así que, como dice Miguel Fidalgo, esta quenda, Partido Popular. Pois o asunto dos investimentos da Xunta en Vigo, estamos agora pois vendo un capítulo máis, non, dun irreal enfrentamento que quere producir o alcalde de Vigo frente á Xunta de Galicia, sempre na súa estrategia de buscar un enemigo externo a quen botarlle a culpa de todo. É un pouco entendible, non? Porque fai un ano, cando o presidente Rueda tomou posesión do seu cargo despois das eleccións autonómicas, pois tendeu a man o alcalde de Vigo, houve unha reunión en Vigo entre as dúas administracións para intentar avanzar nos proxectos importantes para a cidade, algúns proxectos que viñan sido bloqueados durante moito tempo. E, bueno, nesa reunión, parece que foi fructífera, o ambiente era de entendemento, pois se acordaron poñer en marcha unha serie de comisións de seguimento para sacar adiante, por exemplo, a urbanización dos terreos da ETEA, para sacar adiante a ampliación do IFEBI, para apostar tamén, porque pedía, por exemplo, o alcalde un apoio que así se deu por parte da Xunta no túnel de El Duallen, financiamento, tamén no túnel de Beiramar, e a todo isto dixo que sí o presidente Rueda, e o que vemos é que unha vez que se marcha Rueda para a Xunta de Galicia a traballar, houve unha reunión técnica que se axendou fai unhas semanas, un día antes o Concello de Vigo a cancela, non envían os proxectos a Xunta, non hai ese bo talante que debería haber. E o último capítulo foi, pois, tras a inauguración do paseo de Beiramar, dende a rotonda de Barreras ata Bouzas, fai tamén 10-15 días, cando o presidente da Xunta tamén foi acompañado polo alcalde de Vigo, incluso autoridades que viñeron de Madrid, do Ministerio, pois falaron outra vez de entendemento, de mantendida, o alcalde hasta lle dixo, bueno, vou intentar continuar o paseo desde Bouzas ata Sallans, porque cando vostede ven a correr, porque o presidente Rueda fai moito running por Vigo, pois cando vostede veña a correr, pois que poda seguir desde Bouzas hasta Sallans. E o chegar a Santiago, o día seguinte, pois se despacha Abel Caballero dicindo que a Xunta non aposta por Vigo, que non invirte en Vigo, e eu podo dar moitísimos exemplos do que está facendo a Xunta en Vigo, non? Por exemplo, hai que ir ao barrio de Navia mirar como está todo levantado, facéndose as urbanizacións da segunda fase do polígono de vivendas, porque a vivenda é un dos principais problemas que ten a cidade, e está a Xunta facendo as vivendas en Navia, como así fixo xa tamén a primeira fase, pero tamén estamos facendo o Centro Olimpia Valencia, onde eran os antigos xuzgados, está tamén bloqueado por parte do Concello de Vigo o Centro de Asociacionismo que iba ao lado. Bueno, despois podemos seguir na segunda quenda, pero quero dicir, a aposta da Xunta por Vigo é total e absoluta. O único é que desde o Concello de Vigo se teñen que facilitar as cousas, non impedir que invistan e así botarlle a culpa a alguén para decir que eles non apostan por Vigo. Iso non é a maneira. Alexandra Benega.
Bueno, nós o que vemos é que con carácter xeral a Xunta de Galiza non ten un proxecto estratégico para a cidade de Vigo, ademais ten competencias moi importantes para o futuro desta cidade, como son, por exemplo, as competencias en materia industrial, e eu estou segura de que calquera persoa que nos estea escoitando na súa casa é incapaz de identificar cal é o proxecto económico e industrial da Xunta de Galicia para esta cidade, porque non a ten. Dá a sensación sistemáticamente de que o Partido Popular, a Xunta de Galiza, está fora do importante para a xente. Está máis centrada nesa política de proxectos de amigos, como son intentar darlle luz verde a proxectos como Altri ou a desregulación e todo o que ten que ver coa materia eólica para enzar os montes de máis e máis eólicos, pero aquí nesta cidade estánse perdendo milleiros de postos de emprego industriais e a Xunta de Galiza non fai absolutamente nada. E non estamos convencidos de que esta cidade tería un rumbo diferente se houvese un goberno galego que tivese claro un proxecto industrial para este país e que soubese identificar cales son os puntos fortes desta cidade, desenvolvelos e tecer unha alianza tamén a nivel tecnolóxico coas universidades para desenvolver a nivel todo o que ten que ver en materia de innovación e de centro tecnolóxico, darlle un impulso a esta cidade. Pero o Partido Popular sistemáticamente vota en contra de todas as enmendas presentadas polo BNG neste sentido. Non hai proxecto industrial. O único que sí que é recoñecible proxecto do Partido Popular en Galicia é o que ten que ver co desmantelamento dos servicios públicos. Aí temos os grandes fitos do Partido Popular. Sobrecusto de 470 millóns de euros do Hospital Álvaro Cunqueiro, ninguna soa escola infantil nova, ninguna soa residencia de maiores novo e, en xeral, unha falta de persoal en todo o que ten que ver cos servicios públicos bastante alarmante. Este é realmente o proxecto da Xunta que está no imaginario dos vigueses e das viguesas e é o selo que identifica esa política do Partido Popular. Isto é o realmente importante do que non quere debater o Partido Popular e para evitalo sempre busca algún tipo de proxecto que nunca vai adiante para discutir só sobre eso e non sobre importante. E aí temos o Instituto de Navia. Cantos anos leva o Partido Popular prometendo un Instituto de Navia que supostamente xa tiña que estar e outra vez máis veñen de adiar a data de finalización. Como poden falar agora do fantástico que está o Pau de Navia? O Pau de Navia tiña que estar rematado despois de 16 anos no goberno o Partido Popular en que tivo paralizado o proxecto de desenvolvemento de vivenda pública en Navia. Ahora temos unha crise de vivenda acuciante e non temos vivenda. O que nos di o Partido Popular é que temos máquinas traballando e de que lle vale eso a xente cando que tiñan que estar eran as vivendas construídas a xente podendo dispor delas. Non temos atrasos sistemáticos, non temos ese desenvolvemento do campus do mar, falta esa ampliación do IFEBI e ao final o que lle interesa ao Partido Popular é estar discutindo ás veces sobre os retrasos, sobre quen ten a culpa do retraso dun proxecto concreto, porque do que non quere falar é do proxecto fundamental que ten a Xunta de Galicia, que insisto que é o desmantelamento industrial desta cidade, a falta de proxecto estratégico para Vigo e un único proxecto que é o da privatización dos servicios públicos. Elena Espinosa, PSDG. Bueno, efectivamente, a Xunta de Galicia non ten ningún interés por esta cidade, non o ten agora, non o tivo antes tamén cando gobernaba o señor Feijóo. E podemos pôr exemplos clarísimos, algún os decía a señora Fernández, pero incluso os vou a cuantificar. Ela falaba do Instituto de Navia. O Instituto de Navia se programou fai moitísimos anos, nos obligou a ter que facer un novo convenio porque non se había cumplido ese convenio. Nese convenio se firma uns meses antes de aprobar os orzamentos da Xunta de Galicia, se recolle nese convenio que tiña que haber 9,5 millóns de euros para ese colexio e para o IES en concreto e aparecen 1,8. Esta é a realidade, é dicir, o pouco que fai, o fai tarde, mal e arrastro. As cousas que fai ben desde o Concello nunca nos oirán ningunha crítica. E vou por outro exemplo clarísimo como é a Cidade da Xusticia. Cando o Concello de Vigo fixo algunha crítica a ese investimento? Ningún, porque o fixo ben e o fixo en tempo cumplindo co que estaba programado. Da ETEA é millor non falar, porque eu personalmente mandei varias cartas ao director xeral. Estou esperando que me conteste. Mandei cartas á conselleira póndolle solucións encima da mesa e estou esperando que me conteste. Tivo que ser a Xunta de Galicia a que
puxo de novo impedimentos, máis impedimentos, máis impedimentos, e agora si se arregla é gracias á zona franca. Podíamos falar exactamente igual do IFEBI. E que queremos? É que non queremos nin máis nin menos que non nos discrimine a Xunta de Galicia. Queremos que Vigo se trate igual que calquera outra cidade. E se nos queremos comparar con unha cidade grande, comparémonos con Coruña e exiximos exactamente as mesmas inversións que se tratan para Coruña, ou se o preferen de outra forma, se o prefieren por habitantes, polo tanto nos tocarían o 12% do total dos investimentos que programe a Xunta de Galicia. Pero desgraciadamente non é así, é olvido, e xa digo, o que chegue tal de mar e arrastro de vivenda é millor non falar. En 16 anos non fixeron nada, ou 17, nada, absolutamente nada. E ora nos din que van a solucionar o que non fixeron en 17 anos. Ojalá o fagan, porque a realidade da situación da vivenda é moi dura e para moita xente que realmente a necesita. E nós o que pedimos que nos desbloqueen os proxectos que temos na Xunta, que tamén os podo dicir, o túnel, o Paseo de Alfonso, está ali desde o mes de xulio, a accesibilidade á avenida de Cesario Vázquez está desde agosto do 24, o Parque Infantil do Berbés está desde xulio do 24 e así podía seguir con unha serie de relacións. Polo tanto, que pedimos? Pedimos relación institucional transparente, pedimos igualdade de condicións que calquera outro concello e o único que lle decimos a xente que desgraciadamente o único que se fai nesta cidade é gracias a Xunta de Galicia, non, o Goberno de España sí, e o Concello de Vigo tamén. Quenda de réplica, Miguel Fialgo, PP. A ver, eu entendo a estrategia do Partido Socialista e do BNG de botarlle a culpa ao PP. Evidentemente, as súas incompetencias teñen que buscarse un responsable. Pero a xente en Vigo mira perfectamente o que está a acontecer, o talante que ten o presidente Rueda e o talante que ten o alcalde de Vigo, o que xa o conoce todo o mundo, que leva 18 anos aquí na cidade, é que pudo haber tido o seu bon momento. Eu non digo que non, que o alcalde nun momento tuvo moito respaldo da xente, pero agora vai a menos, evidentemente. O alcalde de Vigo vai a menos e o Partido Popular en Vigo vai a máis, e se mira o compromiso do Goberno da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, vostede dixo, o Palacio da Justicia, o fixo a Xunta de Galicia, está espectacular. A estación intermodal de autobuses, fixo a Xunta de Galicia. Estamos facendo todas esas vivendas en Navia. Empeza este ano a construción do novo Instituto de Navia, o Domingo Villar, que ten un nome, un home querido tamén nesta casa e en Vigo. 19 millóns de euros comprometidos, que estuvo bloqueado pola incompetencia do Concello de Vigo, porque hai que recordar que en Vigo non hai plan xeral. En Vigo estamos sin plan xeral. Levamos 10 anos sin un documento urbanístico que nos diga a folla de ruta onde se pode facer as cousas e onde non se poden facer. Iso non é a competencia da Xunta de Galicia, que estuvo apoiando para que Vigo tuvera plan xeral, que fixo unha lei Vigo para desbloquear investimentos que se perdían, como a estación de autobuses Vialia, como a ampliación do IFEBI, como a ampliación de Stellantis. Fixo unha lei solo para que Vigo non se bloqueara. E seguimos con ese compromiso. Acabamos de inaugurar ese paseo precioso entre Bouzas, entre Barreras e Bouzas, pero estamos traballando, teño que ler algúns dos investimentos, porque claro, vostede dice que non se está apostando, pois 800 e pico viviendas en marcha xa en Navia, o PS6 da ETEA, a urbanización da Avenida Galicia, de Viramar, do Berbés, a senda entre Vigo e Ramallosa, a planta de transferencias de Guisar, o Olimpia Valencia, a compra do Teatro de Cine Fraga, xunto coa Diputación, en política social, o proxecto que se vai facer, decía que non facemos escolas infantis, bueno, pois unha ampliación maior na escola infantil que hai na Gota de Leche, en frente do Concello de Vigo, as melloras do CRAP do Mexueiro, no
investimentos no Valentín Paz Andrade, no Manuel Antonio, bueno, hai moitas investimentos e moitos máis que podían ser. Vostede me fala de incompetencia, pero podemos falar de proxectos que se eternizan, aparte do túnel del Dualle, que é falso, que non están pendentes de ningún informe, nin nada parecido. Que pasou coa Avenida Madrid? Que levamos anos e anos esperando a humanización da Avenida Madrid. Que pasa coa panificadora? Que xa presentaron 17.400 veces o que se vai facer na panificadora. Non sei, hai moitos proxectos, porque, claro, é que en Vigo non hai plan xeral. Este é o problema, que cando un non fai ben os deberes, trata de buscar responsables fora para tratar de tapar as súas incompetencias. Iso é o que hai. Alexandra Benega. Bueno, eu creo que a conclusión da intervención do portavoz do Partido Popular é que foron capaces de inaugurar 2 obras en 16 anos e que os restantes proxectos que sacou aquí na lista é que a metade están sen acabar. Forman parte desas promesas permanentes sistemáticamente incumpridas por parte da Xunta de Galicia. Como poden falar do IES de Navia cando decían que iba a estar en marcha, o ano pasado anunciaron outra vez o orzamento, acaba de sair a execución. Cal foi a execución do IES de Navia? 0 euros. Entón, claro, vostedes poden volver prometer outro ano, non sei que partida, pero a cuestión é ver canto se executa realmente. E a execución foi 0. Ese é o resultado do Partido Popular. Claro, pero que prometeron o ano pasado unha partida para comezalo. E a execución foi 0. Non hai documento urbanista. Non se pode facer sin licencia. Bueno, claro. Entón, estamos na sistemática de que vostedes venden proxectos que non se realizan. Pero o máis importante de todo, insisto, é ver a situación de conxunto, o marco xeral. Cal é o proxecto estratégico do Partido Popular para esta cidade? Non o hai. E claro que lle temos que reclamar ao Partido Popular, porque vostedes teñen competencias tan fundamentais como as industriais. E o que temos é unha perda de emprego industrial, 5.300 empregos menos que en 2009. E aquí vostedes sistemáticamente votan en contra de calquer tipo de avance de ter un plan de reactivación industrial para esta cidade. Eu vou poñer un exemplo, porque ás veces as cousas vense cos exemplos prácticos. Vostedes deron 4 millóns de euros para o deseño da K9 en PSA. E resulta que con esos 4 millóns de euros se desenvolveu unha serie de tecnoloxía que se está aplicando nas plantas de Reino Unido, de Turquía, pero non na de Vigo. Dende o BNG lles dixemos, hai que condicionar esas axudas a que esos investimentos signifiquen que Vigo teña un papel protagonista, porque estamos afrontando un cambio de modelo fundamental no que nos estamos xogando o futuro da nosa cidade. Hai un cambio de modelo industrial onde é fundamental as políticas públicas para condicionar o futuro que vai ter esta cidade. E vostedes dixeron que non hai que controlar o destino desos investimentos, e que o Partido Popular non só non ten política industrial, sino que é capaz de financiar a deslocalización, é dicir, que vostedes fan contrapolítica industrial para esta cidade. E iso é gravísimo. E logo teñen vostedes competencias tamén tan fundamentais como a materia de vivenda. Que fixo o Partido Popular en materia de vivenda nesta cidade? Que fixo? Navia, por exemplo. Non, é que en 16 anos non fixo nada. O parque climático. En 16 anos foi capaz de inaugurar 62 vivendas, cando hai máis de 5.000 persoas pedindo vivenda no registro de demandantes da Xunta son a nosa cidade. Vostedes están negándose a calquer política para frear o incremento de precios. Vostedes néganse a parar os pisos turísticos, néganse a declarar mercados tensionados, néganse a mobilizar vivenda baleira, a todo aquilo que conleve unha baixada dos precios do aluguer. Están vostedes intentando alimentar aínda máis a burbulla de precios, dificultando o acceso a vivenda e paralizando durante 16 anos as políticas de vivenda pública. E agora que nos venden é que empezaron as obras. Fantástico. Quizáis dentro de 15, 20 anos haxa algunha vivenda pública. Pero cal é a solución para agora? Cal é a solución? Dende o BNG estamos dicindo, primeiro de todo, póñanse xa a intentar facer políticas de vivenda pública que vayan a intentar parar este incremento de precios no mercado libre, mobilizando vivenda baleira, pondo un tope aos pisos turísticos, creando máis vivenda pública, pero dunha forma áxil. Como? Adquirindo vivenda. Porque se pode adquirir vivenda que xa está construída e que sería xa hoxe vivenda útil. Elena Pesega, que rematamos con ela este bloque. Sí, a ver, eu lle pido unha cousa, señor Fidalgo, que non falte a verdade. E o vou a decir con un tema moi claro. Estuvo culpando o Concello de que non se podían facer investimentos porque non tiñamos plan xeral
de ordenación aprobada. Espere que remate, que eu Sí. non interrumpín a vostede. E un dos temas que puxo como exemplo foi o IES de Navia. É dicir, vamos de chamar xa Domingo Villar para que a xente se vaya habituando, efectivamente, para que se vaya habituando ao nome. E agora que ainda, día de hoxe, que ainda non está aprobado o Plan Xeral de Vigo, si se pode adxudicar. Porque vou facer unha modificación puntual. No, porque levan retraso, porque se tuvo que modificar o convenio e cando se firmou o primeiro convenio, a Xunta de Galicia xa estaba en condicións de adxudicar eso e non o fixo. E iso o que fai permanentemente, sí, poden pintar o que queiran nos presupostos, poden escribir o que queiran que despois xa a realidade non ten nada que ver. Pero para que nos entenda a xente, de que fai a Xunta cando fala de cantidades globales nos presupostos. Unha das cantidades, non unha, a cantidade máis grande que aparece nos presupostos da Xunta de Galicia para Vigo é o pago do canon do Álvaro Cunqueiro. Ese hospital que nos costou 470 millóns de máis e que teñen e que lle están pagando a un fondo de inversión. Non, esa cantidad sí, por favor, estudie os presupostos, mire os presupostos, porque esa cantidad sí que aparece, co cal sí que se poden inflar, sí que se poden inflar os presupostos sin que eso vaya aos vigueses e ás viguesas. É dicir, insisto, a cuantía que se lle paga ao Fondo de Inversión do Hospital Álvaro Cunqueiro figura como a maior inversión da Xunta en Vigo, e se non, compróbeo. Pero vamos a outro tema. Paseo de Beiramar. Quen puxo os cuartos? A maior parte... O cuarto é a Xunta. No, señor. A maior parte veñen do Goberno de España a través dos fondos Next Generation. E así, moitas cousas máis. Os cidadáns os poñen os cuartos. Bueno, os cidadáns os pon, si é Vigo, si é a Xunta e se é o Goberno de España, porque son impostos de todos. Efectivamente, son impostos de todos, pero dende logo é que dedica cada un dos organismos para os vigueses e para as viguesas. E dende logo, ou moito ten que cambiar a Xunta de Galicia con Vigo, ou dende logo, olvídese de que Abel seguirá sendo alcalde durante moitos anos, non baixará en absoluto e seguirá consolidando esa maioría porque os vigueses e os vigueses creen nel e non creen no Partido Popular que está engañando continua e permanentemente. Eu penso que queda menos do que leva. Deixamos este debate e vos sinceramente, co seguinte punto, o segundo, que é unha información que saiu aproximadamente hai un mes no diario El Mundo, en el que afirmaban, a través dunha serie de documentos, que hubo unha manipulación na elección das sedes da Mundial para deixar fora Vigo, cando en principio estaba dentro, para optar por San Sebastián. A partir de aí ocorreron unha serie de decisións, por exemplo, dimisión / cese da responsable desta comisión encargada de puntuar as sedes, que era María Tato. Ahora, recentemente, se anunciou o alcalde que se vai levar este asunto aos tribunais. E en todo isto se está pedindo a implicación da Xunta de Galicia en que se soliciten as puntuacións á Real Federación Española de Fútbol, que demostre con documentos o por que Vigo se quedou fora. E vemos ataques tamén bastante duros de Abel Caballero hacia a Xunta de Galicia e hacia o Partido Popular. Así como vamos con un tema tamén de máxima actualidade, isto non só deporte, senón trascende a política, tocalle comenzar este bloque a Alexandra Benega. Bueno, nos xa mostramos a nosa indignación e preocupación con todo este escándalo na elección da sede, de excluir esa decisión de excluir a Vigo como posible sede do Mundial de Fútbol 2030. Está claro que esa decisión por parte da Real Federación Española de Fútbol é unha mostra clara de opacidade, de arbitrariedade, e a verdade é que isto, sumado tamén aos últimos tempos da Federación, coa agresión a Rubiales, a xestión posterior á elección de Louzán, creo que podemos decir que creo que a Federación Española de Fútbol non está demostrando ser unha institución con profundos valores democráticos, Eso está claro. E polas informacións que se foron filtrando e que coñecemos, creo que estamos diante dunha auténtica chapuza ou unha cacicada que merece que coñezamos todo, que ademais está deixando a nosa cidade en esa oportunidade histórica de poder ser sede do Mundial,
independentemente do que cada un pense sobre si sería positivo ou non para a nosa cidade, cales serían os beneficios ou os custes, que eso habería que tamén poñelo en riba da mesa de ser ou non sede do Mundial, o que está claro é que aquí houbo movementos extraños, evidentemente parece que hai decisións arbitrarias e que o que merecen todos os vigueses e viguesas é transparencia, explicacións e que se dea conta de que o que sucedeu aí nesa decisión e por eso dende o BNG presentamos unha emenda no pasado pleno municipal para intentar que houvese unha posición de consenso de todo a Corporación Municipal pedindo esa transparencia, que creo que é o que merecemos todos os vigueses e as viguesas. Facemos un alto no camiño e seguimos despois da publicidade con este asunto no debate.